Aquí un poquito. Que tal? Moi bons días, benvidas, benvidos á presentación deste Plan Director 2021-2023 Galicia Destino Seguro. Logo dos cambios que a crise do coronavirus trouxo ás nosas vidas, este plan quere trazar as liñas estratégicas para que Galicia recupere o seu lugar como destino turístico e con iso chegue tamén a recuperación a un sector clave da nosa economía. Teñen nas súas mans esta bolsa que sirve para guardar o teléfono móvil, as tarxetas, a carteira. Ten un regalo engadido, este cargador, que ten outra función. Neste cargador está o plan director que hoxe poñemos en valor e que hoxe imos presentar en sociedade. E entramos en materia coas palabras do vicepresidente da Xunta de Galicia, vicepresidente primeiro da Xunta de Galicia e conselleiro de Presidencia, Xustiza e Turismo, Alfonso Rueda. Bueno, moi bons días a todo o mundo, moitas gracias a Terio e a Irene. Saludar a Conselleira Gomar, o rector da Universidade de Vigo, vicerrector de Santiago, director da Agencia de Turismo, presidente do clúster, delegados da Xunta, representantes, diputados das diferentes diputacións, representante da FEGAN e, en definitiva, perdonen si esquezo a algún das moitas persoas que hoxe están aquí, sobre todo representantes do sector turístico galego e tamén representantes a nivel nacional que hoxe son ou sodes os protagonistas do que queremos presentar aquí e que fixemos, pois, como creo que hai que facer as cousas para facelas ben, da man do propio sector turístico galego. Quero excusar, en primeiro lugar, estaba previsto, como saben, a presencia e inauguración desta xornada por o presidente da Xunta de Galicia. Ten en poucos minutos, empezará, se non empezou xa, a rolda de prensa para dar a coñecer as medidas logo da reunión do Comité Clínico de onte. A verdade é que a situación obliga, ademais, incide moi directamente no sector turístico. Ahora me referirei moi brevemente a algo que todos os que están aquí, todos os que están representados a través dos aquí presentes, coñecen, por desgracia, moi directamente a través destes meses. Ese impacto, esa odisea na que se está convertendo e sigue ser a pandemia, que aínda ten, certo, un final por escribir. Sabemos que rematará, sin ninguna dúbida. Estamos convencidos, pero o certo tamén, estamos convencidos, se non estivéramos, por desgracia, os datos non lo din un día e outro tamén, que aínda non rematou. Por tanto, non queda máis opción que seguir insistindo nesa mensaxe na que levamos insistindo, o que todos e todas da man en colaboración desde marzo de 2020. Hai que ter responsabilidade ata o final, hai que cumprir os protocolos ata o final e hai que ter, en definitiva, sentidiño ata o final. É certo que 3 de cada 4 galegos recibiron xa, cando menos, unha dose de vacuna. É certo que hai un redor de 65% xa con pauta completa e tamén que os menores de 30 anos comenzarán a ser citados para vacinarse, pois queremos que se xa a comezos deste mes de agosto, en moi poucos días. Por lo tanto, creo que razón de máis para non estragar no sprint final todo o que temos acadado, por moi complicado que estén sendo estes momentos, que están sendo. Por tanto, non esquecemos tamén que necesitamos máis vacinas e que todos estamos vendo que aí está a solución e que isto vai axudar moitísimo a non cargar sobre as costas. Sería injusto e non nos podemos permitir o luxo de volver a cargar sobre as costas dun dos sectores máis afectados, que é o turismo, que necesita precisamente, e máis nestes momentos, e máis nestes meses de verano, que tantas esperanzas estaban e teñen que seguir estando postas, non cargar outra vez sobre eles as consecuencias desta onda na que ahora mesmo estamos inmersos. Por lo tanto, temos que seguir informando e actuando. Informando, imos seguir facendo, está facendo o presidente ahora mesmo, a situación epidemiolóxica, informando con transparencia e informando sin añadirlle edulcorantes que a nada levan. Hai que contar o que está pasando e, ademais, contar o que está pasando realmente está a base para ter autoridade para pedir tamén prudencia e responsabilidade. E despois tamén, por suposto, actuar con medidas restrictivas cando é necesario
intentar consensualas, do que hasta ahora o fixemos, ou polo menos as falamos, co sector directamente afectado e tamén actuar con axudas directas, que creo que tamén o estamos facendo. Non vou a recordar aquí as cifras, 10% do PIB, 70.000 familias en Galicia, e, polo tanto, para reactivar este motor e proxectar, e se falará hoxe aquí diso a marca Galicia Destino Seguro por todo o mundo, empezando polo territorio nacional, que é o que agora mesmo está surtindo de turistas a Galicia, pero isto ten que ir expandíndose sin ninguna dúbida e, polo tanto, a mensaxe ten que chegar ata todas partes e moito máis neste ano santo bienal do que nos queda todavía 3/4 partes. Vou recordar aquí as cifras do que se inxectou xa no ano 2020 con ese plan de reactivación, con esas medidas para fomentar tamén o consumo turístico, o bono turístico, Elise Galicia, eses dous plans de rescate xa desembolsados e o que se está arbitrando este ano. Quedan 12 millóns por repartir, ademais dos 30 que xa van este ano para o sector turístico. Onte mesmo tiñamos unha reunión co clúster e cos establecementos turísticos de máis de 25 traballadores, 2,5 millóns de euros, e, polo tanto, así creo que hai que seguir. Non vale de nada entrar en debate sobre a resiliencia do sector turístico, sobre o valor engadido do sector que todos coñecemos. Creo que hai que actuar. Todas as administracións temos que actuar cando a actuación supón tomar medidas, insisto, consensuadas e tamén inxectar cartos, inxectar liquidez. Creo que a Xunta de Galicia, polo menos, iso intentamos, e o conseguimos en gran medida, intentar estar á altura da situación. Ao mesmo tempo, lembrarlles o que ten que facer este plan director, que, ademais dos 1.600 km da costa, a comunidade autónoma con máis costa de todo o Estado, 111 praias con bandeiras azuis, a paisaxe que todo o mundo coñece, a nosa hospitalidade, temos que insistir moito nun valor que xa está agora mesmo absolutamente no candeleiro, que todo o mundo vai buscar e no futuro aínda máis, que é a seguridade a hora de desplazarse, a hora de viaxar. Xa temos repetido moitas veces que ante espacios masificados nos ofrecemos naturaleza, ofrecemos sosego, e ante o monocultivo de sol e praia, nós tamén as temos, pero temos moito máis ingredientes para enriquecelos. Temos gastronomía, termalismo, cultura, deporte, ante ese low cost que se estaba impoñendo en moitas zonas turísticas que non eran Galicia, nós temos que seguir ofrecendo o que mellor sabemos facer e o que temos realmente, que é calidade na oferta turística. Por tanto, temos todos os ingredientes para encarar a recuperación e por iso presentamos hoxe, entro na segunda parte da intervención, que vai ser breve porque se vai explicar nas mesas de debate, vai explicar ahora tamén Nava Castro, ese plan Galicia Destino Seguro que fixemos da man do sector, como decía, que está pensado xa para este ano no que estamos e para ano ata chegar ao ano 2023. Plan Galicia Destino Seguro 2021-2023. Creo que, tal como están as cousas, traballar con eses prazos relativamente curtos, pero que tamén permiten unha certa longitude de miras, creo que o axeitado, probablemente facendo así, acertaremos moito máis neste escenario tan imprevisible no que estamos vivindo. Xa digo, buscamos consolidar a oferta segura que presenta Galicia, recuperar os niveis de ocupación e os niveis de gasto nos que estábamos no ano 2019, que íbamos por moi bo camiño, todo o mundo coincidía niso, despois veo a pandemia, polo tanto, o que temos que facer é recuperar e volver a senda e o sitio onde estábamos, que ainda nos quedaba moito camiño por percorrer. E, dende logo, promover ese turismo seguro, pero sin perder de vista a oferta da calidade, ese turismo post-Covid, no que todo o mundo agora anda inmerso, e no que, lóxicamente, uns salirán mellor que outros, e nós temos que salir entre os millores. Ao final, isto é unha folla de ruta, son 438 millóns de investimento ata o ano 2023, queremos mobilizar máis do doble, para iso 7 eixos estratégicos, que, por enumerarlos, simplemente xa digo que van ser explicados. O primeiro, volver a insistir, blindar ese concepto que ten que ser creíble, que ten que ser real e demostrable con todo o que fagamos de destino seguro e destino de calidade. Tenemos que adaptarnos ás prediccións sanitarias que antes nin coñecíamos nin nos planteábamos e agora están a orden do día, as exixencias dos consumidores, que tamén van ser, e lóxico, e dos turistas moi exixentes nese sentido, e, polo tanto, haberá que incidir na formación e enfocarnos aos novos perfis, as novas demandas post-Covid dos turistas. Dende logo, para iso, o segundo eixo do plan vai por aí, hai que seguir apoiando o tecido empresarial. As administracións turísticas non son máis que ou teñen que ser, ou polo menos así entendemos na Xunta de Galicia, un apoio ao tecido empresarial, que son os que movedes realmente todos eses máis de 5 millóns de turistas que chegaron no ano 2019, ese 10% do PIB
e do emprego que supoñedes en Galicia. Por lo tanto, haberá que seguir dando axudas para a modernización, axudas para emprego, respaldo aos sectores que salen máis danados e máis tocados desta crisis da COVID-19, en definitiva, apoiarse no que realmente move o turismo en Galicia, apoiar, perdón, a quen realmente move o turismo en Galicia. Vamos a seguir este terceiro eixe contando con o noso mellor aliado o que supón Galicia, propiamente o noso territorio, a cantidade e variedade da riqueza, da paisaxe, o Camiño de Santiago, por suposto, todo o que eso permite no turismo, gastronomía, cultura. Imos seguir cooperando coa rexión Galicia norte de Portugal, son os aliados, non son os competidores, e creo que traballando xuntos e non mirándonos de reollo probablemente avancemos moitísimo máis que facendo o contrario. Seguiremos insistindo, o cuarto eixo, na promoción e na comercialización. Turismo de proximidade, vimos agora mesmo, acabamos de ver, co bono turístico, sobre todo, que a xente de Galicia quere viaxar en Galicia, está desexando. Hai moitísimos sitios de Galicia por descubrir para os propios galegos e, polo tanto, non esquezamos iso, moito máis nun momento en que a mobilidade que se puso tan en cuestión durante estes meses, o que permite e o que nos empuxa é precisamente a ver o que temos máis cerca e tirar da xente que se ten que desplazar menos para conocer moitos recursos turísticos que, insisto, probablemente non coñecíamos e se os coñecíamos estábamos desexando volver a coñecelos e o bono turístico foi o mellor exemplo de todo iso. Sobre a comercialización, xa falamos moitísimas veces, as novas tecnoloxías que están aí, que abren un campo inmenso en materia de comercialización turística, dende logo por aí temos que ir, porque vai ser un elemento de competitividade fundamental e todo o mundo está facendo, e, polo tanto, nós non deberíamos quedar atrás. Outro eixo relacionado con todo isto, innovación, tecnoloxía, a oferta turística vai ir por aí, e, polo tanto, teremos que aproveitala, o 5G, comunicación permanente co turista polas novas tecnoloxías, aproveitar todas as posibilidades en promoción que dá a realidade virtual, en definitiva, cousas que coñecedes moito mellor que a min. O sexto e penúltimo eixo, todo o que ten que ver coa sustentabilidade. Se decía que o noso maior tesouro e a base de todo é o propio territorio, os recursos que ofrece Galicia, pois imos intentar conservalos e potencialos frente a esa depredación que se pode ver en outros sitios e que, dende logo, aquí temos que ahuyentala e convertila nun concepto implantesable nas nosas 4 provincias. Galicia xa é verde, todo o mundo lo sabe, por lo tanto, o que temos que facer agora é ser referente dese turismo verde, dese turismo aberto á natureza, que agora se vai poñer moitísimo máis en valor. Por tanto, aquí hai que seguir implementando os fluxos turísticos, é posible todavía, pero sin esquecernos que a sustentabilidade e facer as cousas ben, paseniñamente tamén aí, e pouco a pouco seguir avanzando, aí está clave, sen perder perspectivas e sen pasarnos de frenada, que iso xa sabemos que non leva a ningunha parte boa. Por tanto, teremos que ter tamén infraestructuras eficientes, avanzar moitísimo. O estamos facendo coas axudas, este ano se incrementaron máis dun 100%, axudas para renovación de elementos de sustentabilidade ambiental nos establecimentos hoteleiros, climatización, sillamentos, iluminacións, creo que todo iso é fundamental. E, por último, o sétimo iso, reforzar a gobernanza. Eu me teño escoitado moitas veces pois a xente que se reúne con nos habitualmente, empezando polo clúster, o cal lle quero volver a agradecer, necesitamos un interlocutor. A Administración, para acertar, necesita falar con xente, primeiro, que teña capacidade de representación, e segundo, que sexa razonable, que entenda que, ao final, en ceder todas as partes é onde se chega a acordos. En exixir, por suposto, tivemos que, os sabedes de sobra, os que estiveste nesas reunións, tivemos momentos moi complicados, e era lógico, porque o momento foi, e sigue sendo, moi complicado e, polo tanto, cada un ten os seus plantexamentos, está coas súas situacións moi complicadas, algunhas veces críticas, e, polo tanto, hai que decir as cousas como son, non hai que calarse nada, pero tamén hai que ter esa mentalidade aberta para intentar chegar a acordos e ter esa capacidade de representación para despois eses acordos poder implementalos e que sexan efectivos e non perder o tempo en discusións eternas e, ao final, non facer nada. Por lo tanto, eu quero agradecer esa capacidade de interlocución que, polo menos, dende que eu teño estas competencias, atopei sempre no sector turístico. Primeiro no clúster, pero despois tamén nos diferentes subsectores e nas diferentes representacións. E, polo tanto, así queremos seguir. E remato xa. O futuro do turismo só construímos a toda agora entre todos e todas e temos que seguir facendo. E desto vai este plan de sustentabilidade, non de outra cousa. Está moi elaborado, moi pensado, hai que cumplilo, non vai ser tampouco fácil executalo, moito máis neste momento no que estamos, nestas incertezas, pero creo que temos que ter unha folla de ruta. Tanto, clúster, as empresas, os operadores, os traballadores do turismo e os galegos en xeral saben que o noso sector
turístico e máis neste ano e medio que nos queda vai ser absolutamente vital. Creo que temos que seguir conservando esas oportunidades que nos están presentando. O Xacobeo a primeira, eu creo que vamos a chegar, se as cousas siguen así, a final deste mes de xullo, os 50.000 peregrinos, as 50.000 compostelas, probablemente máis peregrinos, porque hai peregrinos que non piden a Compostela, pero temos que ter algún tipo de contabilidade real e contabilidade absolutamente demostrable, e esta pode ser. Por lo tanto, pensando que no mes de febreiro tivemos 16 peregrinos, pensar que imos pechar o mes de xullo con 50.000, quere decir que ainda nos queda moito camiño por percorrer, que ni moito menos era o que imaginábamos cando a pandemia nin escoitáramos falar dela, pero creo que é un síntoma de recuperación moi evidente, pensando no que nos queda neste ano e medio por diante, pensando que a gran aportación, 60% no ano 2019 que foi, os peregrinos internacionais prácticamente agora mesmo son, non digo inexistentes, pero son a porcentaxe moito menor do que podería vir e do que ten que vir todavía. Por lo tanto, como sabemos que o Xacobeo en sí mesmo é moi importante e, sobre todo, o que representa como motor e como marca de Galicia, ou é máis todavía, imos intentar aproveitalo, imos intentar que siga medrando e que colle esa velocidade de cruceiro para o ano 2022. E, por lo tanto, remato xa, imos seguir traballando para, ademais de poder decir que Galicia é un destino seguro, repetilo moitísimas veces e estar convencido e demostrarlo con feitos, tamén poder decir que a recuperación do sector turístico, na que tanto depende a recuperación de Galicia, tamén é un valor seguro que entre todos vamos a construir. Moitísimas gracias e moito ánimo porque quedan momentos difíciles. Moitas gracias. Gracias a Alfonso Rueda, vicepresidente primeiro da Xunta de Galicia, conselleiro de Presidencia, Xustiza e Turismo. Plan director 21-23, Galicia Destino Seguro, dos piares deste plan, dos seus obxectivos e das liñas estratégicas que se van desenvolver e profundizar, vai nos dar conta de inmediato a directora da Axencia de Turismo de Galicia, Nava Castro. Moitísimas gracias. Bo día. Gracias, vicepresidente, conselleira do Mar, rector, presidente do clúster, delegados, diputados. Moitísimas gracias pola vosa presencia, vicepresidente da FEGAM, vicerreitor, sobre todo tamén aos participantes, aos que ides a ter tamén este protagonismo e o resto do sector e os que nos siguen por vía streaming. Benvidos a todos e bo día. Bueno, pois tiñamos unha asignatura pendente este ano, que era a rematada Estrategia de Turismo de Galicia 2020. Facíase preciso e o tiñamos pois como folla de ruta marcar a nosa nova estrategia que era 2030, pero chegou a COVID. Chegou a COVID e por iso fixo preciso poñer en marcha esta folla de ruta que trazaría o camiño para o sector turístico nestes vindeiros anos. Un novo plan que a crise da COVID fai imprescindible abordar coa ollada posta nas necesidades do novo viaxeiro, da nova viaxeira pospandemia. Con esta nova ollada e co obxectivo de impulsar coa maior celeridade posible a reactivación turística de Galicia, presentamos, a partir de agora, o novo plan director para o horizonte 21-23. Baixo o título de Galicia Destino Seguro. Esta nova estrategia nace co espírito de cooperación público e privada, da man do clúster de turismo de Galicia, que dende aquí agradecemos moitísimo, e coa forza das 3 universidades, que tamén agradecemos, coas que se elaborou unha diagnose cuantitativa e cualitativa das consecuencias da crise da COVID, que nos serviu tamén para coñecer as dimensións do impacto e establecer as liñas estratégicas de actuación que nos permitan camiñar cara a un destino turístico sustentable, dotado cunha oferta forte e consolidada que permita recuperar en 2023 os indicadores de ocupación, rendibilidade e o gasto previo á crise. Para acadar estes obxectivos, o plan director apóiase en 4 piares.
A calidade como sinal de identidade do sector, a seguridade e a hospitalidade do noso destino que tanto nos identifica, o uso intensivo da tecnoloxía e o impulso da innovación e, por suposto, a sustentabilidade 360 grados como elemento vertebrador e tamén seguindo a Xenda 2030 cos 17 Obxectivos de Desenvolvemento Sostible. Piares que se traducen, como nos adiantaba o vicepresidente, en 7 liñas estratéxicas: Galicia Destino Seguro e de Saúde, promocionando e adaptando a nosa oferta ás prioridades dese novo viaxeiro ou viaxeira, con axudas e formación aos profesionais, pero tamén apoiando as iniciativas que permitan crear novos produtos para os novos turistas. A segunda liña estratéxica é o apoio ao tecido empresarial, unha prioridade absoluta para nós, como demostrado pois dende o comenzo desta crise, un apoio que se traduce no impulso de proxectos tractores e de axudas á digitalización e modernización do tecido turístico galego. Como terceira liña é o noso territorio, o que nos identifica, o que nos singulariza, e os recursos turísticos, impulsando accións que permitan a fixación da poboación no medio rural a través deses plans de sustentabilidade, plans de mellora de infraestructura e tamén o impulso de produtos turísticos baseados nos nosos recursos turísticos endóxenos que tamén nos diferencian e incluindo, por suposto, o Camiño de Santiago. No cuarto eixo é a promoción e comercialización e mercadotecnia turística a través da creación de novos produtos turísticos, personalización dos servizos e o reimpulso dos xeodestinos. No quinto eixo falamos da innovación e a tecnoloxía turística, a tecnoloxía pero o servicio da xestión integral do turismo, estímulo de ideas innovadoras a través tamén da nova iniciativa que impulsamos este ano, a aceleradora turística Turislab e desenvolvemento tamén dun destino turístico máis intelixente, competitivo e inclusivo que tamén veremos nestas mesas que se van a tratar. O sexto pilar, o sexto eixo é a sustentabilidade 360 apoiado de xeito decidido nesa economía circular que tanto se falaba pero que aquí en Galicia coñecemos perfectamente. Calquera recorda as nosas aboas, as nosos avós que utilizaban e reutilizaban todo e sempre sentíndonos orgullosos do noso. A implantación tamén de proxectos de loita contra a basuraleza, tamén a limpeza dos nosos océanos, que vai a ser fundamental tamén nesta etapa, e a mellora da eficiencia das infraestructuras turísticas, por suposto, e a redución da pegada de carbono, así como unha mobilidade máis sustentable e que preserve o noso destino para as xeracións futuras. E xa, por último, o sétimo eixo, que é a gobernanza e xestión turística, e de aquí agradecemos a todas as administracións que colaboran con nós, por suposto, a man que nos vota para ir co obxectivo único de sacar a Galicia adiante, que sexamos un referente a nivel nacional e internacional e, por suposto, co sector privado que está aquí representado polo clúster. Unha gobernanza incluindo a intelixencia turística que convirta a Galicia nun destino máis resiliente, proxecto EDIT, xestión de fluxos turísticos, a Big Data, e monitorización do turista, do peregrino e a creación dun think tank para seguir pensando. Que resultados agardamos? Pois, por suposto, recuperar progresivamente os nosos viaxeiros que no 2019 contaban máis de 5 millóns, 3 millóns para 2021, 4,6 millóns para 2022 e para o 23 máis de 5 millóns 200.000. Esperemos que sexan ben acollidos sempre nesta terra hospitalaria. E recuperar tamén o turismo estranxeiro en 2022 e 2023, triplicando a cifra de estranxeiros chegados no 2021. Un efecto duplicador do investido no plan na economía galega. Cada euro investido queremos multiplicarlo por 0,98, que suporía un impacto de 946.000 millóns de euros na economía galega. En definitiva, muda a situación, pero tamén mudan as prioridades
o que si non muda son os valores e os nosos atributos que nos permitiron situarnos como destino diferencial. A hospitalidade, sobre todo neste Xacobeo doble 21-22, que sempre nos identificou dende máis de 1200 anos, a acollida, a nosa enogastronomía, a paisaxe, a natureza e, por suposto, o Camiño de Santiago, pois agora máis que nunca manteñen a súa vixencia como elementos identificadores e tractores do turismo, a Galicia turística vinculada claramente aos nosos atractivos naturais da nosa comunidade, ao mar, á terra, á natureza. E por iso seguen sendo os piares sobre os que se apoia neste plan. Non podíamos mudalos. Os retos son grandes, pero entre todos nós os temos que afrontar e ir da man para conseguilos. Recuperación da confianza do viaxeiro, a loita contra a contracción da demanda turística, o reposicionamento do noso destino de Galicia na mente do viaxeiro, Galicia calidade e, por suposto, o amortecemento dos efectos económicos derivados da crise. Pero agora contamos con esta ferramenta que o que quere como primeiro obxectivo, se mo permiten, e xa para finalizar, a reactivación emocional e a recuperación emocional para seguir entre todos loitando e decir que en Galicia hai un sitio que sempre ten os brazos abertos para acoller a calquera persoa que nos quera elixir. Mais nada, moitísimas grazas. A directora da Axencia de Turismo de Galicia. Nin que decir ten que Galicia afronta, o noso sector turístico afronta no futuro inmediato numerosos desafíos importantes. No exercicio 21-23 imos iniciar un proceso de reactivación do noso sector turístico. Para iso, encomendámonos a un avance no marco deste novo paradigma turístico, un avance baseado na solidaridade, na saúde, na sustentabilidade e, por suposto, na seguridade. Nos próximos minutos imos desenvolver algunhas das liñas deste proceso de recuperación do noso sector turístico e ímolo facer a través dos profesionais, os actores e as actrices desta aventura, actores e actrices decisivos na recuperación do noso sector turístico con este paradigma no medio deste proceso de reactivación co escenario que se está debuxando. Sí, imos comezar con esta primeira mesa na que imos falar de seguridade, de camiño e de Xacobeo, porque neste contexto a saúde estáse antepoñendo o lecer a hora de escoller un destino turístico. Por iso, son fundamentais os protocolos e as medidas de seguridade sanitarias, pero non só iso, tamén que haxa unha colaboración público-privada para levar a cabo esas medidas sanitarias e tamén comunicalas dun xeito efectivo para que o viaxeiro, o peregrino, vexa e perciba Galicia como un destino seguro. Pois diso, precisamente, imos falar con Fernando Fraile, que é o director xeral do Instituto para la Calidad Turística Española, con Alberto Rodríguez Bo, que é xerente de Alda Hoteles, con Emilio de la Iglesia, que é xerente de Turismo de Galicia, e tamén con Alfonso Martínez, que é o presidente do Consorcio de Empresarios Turísticos de Sanxenxo. E a primeira pregunta é para Fernando. Fernando, que medidas e actuacións conxuntas nos permiten afirmar que o Camiño de Santiago é un camiño seguro? Los que nos acompañan, y diga al tiempo que si todo el mundo está aquí a gusto, yo doblemente, apellidándome Fraile y estando en una iglesia, y dedicándome a la calidad turística y a la seguridad turística, estando en la comunidad o una de las comunidades que más apuesta por ambas cosas, pues estoy especialmente feliz. Porque creemos que todos los caminos, que todo el trabajo que se está haciendo en Galicia, desde los empresarios y desde la Xunta, están contribuyendo a ser ese destino seguro. Mira, hace ya un poco más de un año, y parece que fue ayer,
nos encargó el Ministerio que hiciésemos protocolos de seguridad. Hicimos 22. Participaron 450 expertos. Eso lo convertimos, además, en normas públicas, en normas UNE y recientemente también en normas ISO. Es decir, los criterios que se encontraron en España para tener medidas de seguridad frente a la COVID son los que ahora mismo rigen a nivel mundial bajo ese paraguas de normas ISO. Es decir, nos hemos puesto todos de acuerdo y en esos 450 expertos muchos participaron desde Galicia. Pero además, con Galicia durante todo el 2020 hemos estado trabajando en varios ámbitos. Por ejemplo, se ha hecho una especificación concreta, además de esos 22 manuales, para los caminos de Santiago. Para esos 10 caminos que recorren vuestro territorio, se ha hecho una especificación para tener en cuenta todos los agentes que intervienen, las medidas que deben de adoptar. Y además, se hizo un plan de contingencia específico que después se ha ido aplicando a esos 137, creo recordar, concellos por donde pasan los caminos, para que puedan tener un manual como guía para aplicar en sus quehaceres diarios de cómo afrontar las medidas frente a la COVID. Pero además de eso, se hicieron cursos para esos 137 concellos, tanto para la parte de la oferta pública como de la privada, para que supiesen las medidas no solo de los caminos seguros, sino también medidas de prevención de riesgos en las playas, en las oficinas de turismo, en los museos y en algo tan curioso como son los espacios públicos singulares, que hay como 300 en Galicia, que es donde se concentran los peregrinos, los turistas, los visitantes, y para tomar medidas en esos espacios. Pero además de todo eso, se hizo un diagnóstico de todas las zonas que tenían especial incidencia en esos 137 concellos. Se planificaron los espacios públicos de todos ellos, se adoptaron medidas y, por último, se hizo también un plan de contingencia para los albergues, una figura esencial en el ámbito de los caminos. Decía antes Navacastro que el primer objetivo de este plan 21-23 es la calidad, la apuesta por la calidad. La calidad ahora va de la mano de la seguridad y desde el Instituto estaremos encantados en seguir colaborando con Galicia porque hay que dar ahora otro paso para que toda esa gente que ya está trabajando en el ámbito de las medidas de prevención den un paso más y se certifique también para trasladarle al cliente, al peregrino y también al residente las medidas que se están adoptando. Por eso estamos convencidos de que estáis entre todos haciendo las cosas muy bien y que eso dará sus frutos. Un traballo que nos estás contando, que nos acabas de resumir, que debería darlle tranquilidade ao peregrino, non? Al peregrino lo que tiene que hacer es sudar, pero sudar en un sitio en el que se encuentre a gusto. Y en Galicia se puede encontrar a gusto, porque los caminos son seguros y desde que se han adoptado todas esas medidas lo son más todavía. Pois falamos desa seguridade no trazado, de seguridade tamén nos albergues públicos, tamén nos falaba Fernando de seguridade nos aloxamentos privados, pois imos deternos un pouco na seguridade nos aloxamentos privados. Alberto, como foi para vos esa adaptación de protocolos que en moitos casos conleva tamén a formación de profesionais? De vista de procedimientos de limpieza de lo que es el trabajo en cualquier establecimiento turístico, lo cierto es que todo esto no supuso demasiado cambio en el sentido de que las cosas se hacen tradicionalmente bien siempre, ¿no? Y en Galicia en particular, que somos muy celosos de cuidar nuestras cosas, ¿no? En ese sentido, pues bueno, no es que haya habido grandes cambios, ¿no? En ese sentido. Sí es cierto que nos hemos tenido que adaptar en muchas otras cosas, ¿no? Desde un punto de vista normativo, pues a día de hoy sigue siendo evidente la influencia que tiene el COVID y bueno, ya no solo aquí a nivel de Galicia, sino que ALDA tiene presencia en varias comunidades, ¿no? En Navarra, en Asturias, en Castilla y León, donde también transcurre el camino, y a día de hoy pues las normativas son diferentes en cada comunidad, ¿no? Y entonces eso implica un montón de adaptaciones en el sentido de que tienes que cumplir con aforos y limitaciones que existen en cada una de ellas, ¿no? Por ejemplo, aquí en Galicia, a día de hoy, solo pueden ocupar en los albergues las habitaciones gente que forma parte de una familia o que viene junta, ¿no? No puedes alojar a gente diferente. Eso es distinto según las comunidades. Bueno, pues eso evidentemente es una complejidad de gestión. Luego nos obligó pues, a desarrollar un plan de contingencia que incluía un montón de puntos que
sí se han visto reflejadas sobre los establecimientos, ¿no? Son evidentes cuestiones muy físicas, como las que podemos ver, pues, compañeros que tienen que llevar pues, mascarillas, todo lo que son los procedimientos de intercambio de turnos de trabajo, pues, los materiales que se comparten, bolígrafos, ordenadores, pues todo eso implicó procedimentar cómo se limpiaba, cómo se desinfectaban. Con nuestros clientes, pues alfombrillas en los accesos de los establecimientos, limpiar los equipajes, aislar habitaciones cuando teníamos sospechas o positivos de clientes. Bueno, todo eso nos ha obligado a adaptarnos. También es cierto que somos un sector muy dinámico y con gran capacidad de adaptación. Entonces, en ese sentido, pues la colaboración por parte de todo el mundo, incluidos tanto clientes como nuestros compañeros, la gente que trabaja en los hoteles, pues todo eso hizo que más o menos fuera algo sencillo y llevadero y bueno, en nuestro caso, pues nos permitió seguir funcionando en muchos de nuestros establecimientos durante todo este tiempo, ¿no? Y luego ha habido ciertas cosas que ya existían, que eran cuestiones de índole más por la naturaleza de ALDA, que bueno, siempre hemos tenido una vocación muy innovadora, muy tecnológica y de aplicación de nuevas tecnologías. Pues ciertas herramientas que ya existían desde antes, pues esta situación de COVID lo que ha provocado es que se incrementara su uso, ¿no? Pues ya sean temas como, por ejemplo, pues que los clientes reciban sus facturas vía email o que hagan su pre-checking a través del móvil o utilicen aplicaciones de desarrollo propio que tenemos como el auto-checking o el phone and shell que permite pagar a través del teléfono. Bueno, ciertas cosas, por supuesto, todo el tema de control de accesos autónomo, donde el cliente, pues a través de videoporteros y teclados, pues en remoto puede acceder a los establecimientos. Toda la parte de atención telefónica, que en ALDA también es una fortaleza, de que atendemos a nuestros clientes 24 horas al día, 7 días a la semana en diferentes idiomas, pues en toda esta situación de COVID ha transmitido mucha tranquilidad al propio cliente porque le ha permitido mantener ese nivel de asepsia, de no incurrir en riesgo, estar en contacto con gente y, por supuesto, por parte de los compañeros porque no les hemos sometido a un riesgo añadido de que tuvieran un contacto demasiado expuesto a ese riesgo, ¿no? Así que, bueno, yo creo que en general seguimos con muchas limitaciones que son evidentes, ¿no? Pero bueno, creo que nos hemos sabido adaptar. Esto también, lo que no te mata te hace más fuerte. Esto nos ha permitido aprender y nos ha permitido implantar cosas que hasta ahora pues, hubiera sido un poco más complicado, ¿no? Que el cliente entendiera herramientas como las que acabo de comentar. Y, bueno, en general, el balance yo creo que es positivo. Pois, a máis desas ferramentas, deses protocolos que nos acaban de explicar Fernando e Alberto, o viaxeiro ou o peregrino que chega a Galicia tamén ten un plus de tranquilidade grazas ao seguro coronavirus que está incluído dentro deste plan director, pero que xa está posto en marcha. Emilio, que supón para Galicia ter esta medida pioneira? Bos días. Pois, co propósito de seguir a posicionar a Galicia como a destino seguro, cas medidas que comentou Fernando anteriormente, cos manuais de contingencia, coa formación que se impartiu aos profesionais e ao sector público de como levar a cabo a xestión nestes tempos de pandemia, pois, dende a Xunta de Galicia seguimos avanzando na consecución deste obxectivo de Galicia como a destino seguro e puxose en marcha un seguro COVID. Este seguro xa está en funcionamento dende o pasado 1 de xuño, ten unha duración dun ano, polo tanto, abarca ata o vindeiro verán do ano 2022. Esperemos que nese momento xa non faga falta e poidamos cancelalo, senón temos posibilidade da súa prórroga. A póliza ten un custo económico de algo máis de 1 millón de euros, é unha póliza que se aplica automáticamente a todos os nosos turistas e peregrinos sempre que pernocten nun establecemento regrado da comunidade autónoma, polo simple feito de xa estar nun hotel, nun hostal, nun albergue de peregrinos, como no caso do que estamos a falar, pois xa teñen a cobertura do seguro. No caso de que contraian a enfermidade, teñan esa mala sorte, pois poránse en contacto co seguro e xa se activará toda a rede de funcionamento e de coberturas do seguro. O alcance que ten este seguro pois son tanto os gastos de hospitalización, os gastos médicos, os gastos farmacéuticos asociados á enfermidade. A maiores ten un par de prestacións que son moi interesantes para os nosos visitantes, porque no caso de que se produza a enfermidade, unha das principais inquedanzas que teñen os nosos turistas
é a prolongación da súa estancia en Galicia, é dicir, teñen que estar máis días en Galicia, máis días do previsto, e teñen que aboar esos custes, pois non, porque coa aplicación da póliza teñen a cobertura dos gastos de manutención e de aloxamento dos días a maiores que teñan que estar, teñen as cubertas, tanto sexan positivos en COVID, como se teñen que manter unha cuarentena por haber sido contacto estreito dunha persoa positiva. A maiores tamén, se fai falta, están incluídos os gastos de repatriación, de volta ao seu domicilio. Pois se ten que pasar a enfermidade no seu domicilio ou hai que traer unha persoa que o acompañe polo seu estado de saúde, pois eses gastos son obxecto de cobertura desta póliza. A póliza ten un servicio de atención 24 horas, todos os días da semana, para atender as cuestións que xurdan, e, polo tanto, é unha medida pioneira en España, esta do seguro frente ao COVID. De feito, outras comunidades autónomas preguntáronos para coñecer os pormenores da póliza e coñecer o seu funcionamento. En definitiva, o que estamos a levar a efecto con esta póliza é que o obxectivo de Galicia Destino Seguro non sexa só un eslogan, sino que estea incorporado de medidas concretas e efectivas para buscar e garantir esta finalidade, que é que os nosos turistas, os nosos peregrinos viaxen con total tranquilidade, porque este é un destino seguro e se lles pasara algo, teñen a toda a tranquilidade de que teñen un seguro e unhas ferramentas para reaccionar e botarlles unha man e cubrir todos os gastos se así pasase. E que primeiras sensacións está xerando nos viaxeiros, nos peregrinos, este seguro coronavirus? Pois a percepción é boa. Fixemos unha campaña de difusión da póliza a través das organizacións do sector, con envío a todos os establecementos do alcance da póliza e tamén dunhas pegatinas para que se saiba como activar o seguro ante unha destas circunstancias. E o uso da póliza, afortunadamente, está moi baixo porque Galicia é un destino seguro e así se está a comprobar nos datos. Ben, pois estábamos falando desa colaboración público-privada para garantir a seguridade sanitaria nos distintos destinos turísticos de Galicia. Imos deternos agora nun dos concellos que é referente turístico en Galicia e tamén é un lugar de actuación preferente como é o Concello de Sanxenxo. Alfonso, como se traduciu este traballo conxunto no municipio de Sanxenxo? Bueno, pois, no caso de Sanxenxo, a colaboración público-privada, como no resto de Galicia, é fundamental. Creo que xa está máis que interiorizado que é a maneira e o traballo e o camiño a seguir. E a verdade é que, un pouco resumen do que dixeron meus compañeiros, no sentido de que, nun primeiro momento, sobre todo, orientar e establecer esos protocolos, porque iso é fundamental para os establecementos. Estamos falando de que o ano pasado estábamos nunha situación completamente distinta, no sentido de que había moito desconocimiento. Ahora mesmo, xa temos a experiencia do ano pasado, que se converteu nese sentido nun destino seguro, sobre todo eses protocolos, e tamén ben certo é que, por parte da Administración, todas estas axudas dos plans de rescate que axudaron moitísimo ás empresas nese sentido. O que pasa é que, tamén cabe dicir que ahora mesmo o que toca é recuperarse, o que toca é traballar, é o que estamos a facer. Nese sentido, está claro que a colaboración público-privada é fundamental. Sempre foi da man da Administración, neste caso da Xunta de Galicia, tamén con o propio Concello. O Concello tamén contou con nós desde o principio co sector nunha mesa que se formou precisamente para seguir todos os pasos que había que tomar. Polo tanto, agora o que toca, sobre todo, é dar confianza, seguir dando esa confianza precisamente cos protocolos, co seguro, con todas estas medidas que se están tomando. Ben certo é que tamén temos que, penso que está hoxe en día completamente claro que a hostelería
é segura e que o sector cumple a rajatabla os protocolos. O que pasa é que, bueno, por desgracia, hai algunha xente que non o fai e ahora mismo, bueno, pues temos a noticia en Sanxenxo que a pesar de toda esa colaboración e ese traballo do sector da administración por ser un destino seguro, pues pasamos a nivel máximo, o que complica bastante a situación. Pero, bueno, tamén ben certo é que a administración sempre ha escoitado o sector, tamén temos boas novas nese sentido de que, polo menos, vaise poder abrir a hostelería co pasaporte ou da vacinación ou senón cos test, e, polo tanto, iso único que demostra é, ao final, o diálogo permanente que hai entre o sector privado e o público. Non hai outra maneira de entendelo. Colaboración público-privada para levar a cabo esas medidas sanitarias que garantan a seguridade. Moitas grazas aos catro, Fernando, Alberto, Alfonso e Emilio, polas vosas aportacións sobre seguridade en destino e no camiño.
Turismo sustentable e innovador, a mesa que nos acompaña, ten a seguinte aliñación. Alessandra Seara, xerente do Consorcio de Turismo Ribeira Sacra. Jesús Picallo, director do Hotel Semáforo de Fisterre e presidente de Solpor. Carlos Romero, director de Investigación, Desarrollo e Innovación Turística de Segitur. E Fran Dosil, director de Atmos Hotel Boutique. Os valores que nos axudaron a posicionar a Galicia como destino turístico de calidade cobran agora unha maior trascendencia neste proceso de recuperación. A acollida, a calidade, o camiño, a enogastronomía, a paisaxe, a natureza, os recunchos maravillosos que temos tanto nas costas como no interior. Pero non chega con iso, non nos basta con iso. Agora hai que engadirlle outras peculiaridades, outras características, outros atributos que nos permitan a multiplicar e a consolidar ese posicionamento. A seguridade sumámoslle innovación e sustentabilidade, construindo un novo modelo de turismo aliñado coa Axenda 2030. E queremos que eles catro nos falen das súas experiencias. Por exemplo, falamos da Ribeira Sacra, falamos dun territorio rural tan especial e queremos saber, na voz de Alessandra Seara, cal é a influencia, como se está a traducir este plan de sustentabilidade turística na vosa zona. Pois ben, a sustentabilidade na Ribeira Sacra da man dese plan de sustentabilidade do xeodestino tradúcese en tres ámbitos fundamentais, que sería o medioambiental, o económico e o social. No ámbito medioambiental, digamos que hai tres puntos fundamentais. A redacción dun plan integral para toda a Ribeira Sacra que integre todas as solucións que melloren a accesibilidade e descarguen a presión que teñen determinados recursos. Ese plan traducirase despois nun investimento nun área no que sería a xestión pública de transporte, habilitando estacionamentos disuasorios preto dos puntos de interese que son máis fráxiles, digamos. Estás a facer, de feito, agora no Mosteiro de Santa Cristina unha proba desa descarga de vehículos. Por outra banda, traduciríase tamén no financiamento de investimentos para tratar de electrificar o que son as embarcacións que percorren tanto os canóns do Sil como as ribeiras do Miño, ben con cambios de motor das embarcacións existentes ou ben incentivando o sector privado para que adquiran novas embarcacións. E habería unha terceira liña que é recuperar esa navegabilidade máis tradicional. As barcas e pasos de barca que tradicionalmente non se empregaban para cruzar dunha ribeira a outra, tanto do Miño como do Sil, queremos que sexa tamén unha parte fundamental do desenvolvemento turístico que permita cruzar esa distancia que hai entre as ribeiras sen ter que desplazarnos moitísimos kilómetros nos vehículos e, polo tanto, estaríamos minorando o impacto medioambiental. E, por outra banda, porque ten tamén moitísimo atractivo desfrutar deses canóns, dos bancais, dende unha barca tradicional. E desta xeito, reforzar así o esforzo que xa teñen feito asociacións, entidades e o sector privado, que tamén están a apostar de cheo por esa parte máis tradicional da navegabilidade. E, por outra parte, digamos, no ámbito digamos, económico, traballar, sobre todo, na mellora da competitividade do sector privado, facendo fincapé, por suposto, en axudarlles ou en darlles soporte para que todos os protocolos COVID se manteñan e se vayan reforzando, pero, sobre todo, atender os proxectos dos emprendedores que están chegando a Ribeira Sacra. É moi habitual que no Consorcio recibamos consultas cada vez máis numerosas de mozos e mozas que desexan investir na Ribeira Sacra e asentar ali o seu futuro, ou de empresas inversoras, e queríamos profesionalizar ese asesoramento da man do plan de sustentabilidade, tamén seguir facendo fincapé na formación, na calidade turística. Fomos distinguidos o ano pasado como destino SINTED e queremos seguir ampliando, e que haxa que unha maior, a curto prazo, o curto e medio prazo, haxa unha gran maioría dos establecementos de Ribeira Sacra baixo a etiqueta do SINTED.
Despois tamén, nese ámbito económico, crear produto, seguir a crear produto, vale? Traballando na eido da innovación sobre todo, pero un produto que poña en valor os recursos non máis propios do territorio, non sen necesidade de crear nin de inventar, porque Ribeira Sacra ten oferta dabondo. E a última baza desa sustentabilidade sería a social, coa gobernanza participativa, fundamentalmente. E aí, ademais de reforzar o asociacionismo, de traballar na man do Consello Regulador do Viño, vale, que en diferentes estrategias, na creación do club, na adhesión ao Clube de Produto do Viño de España, que será un proxecto que emprendamos agora conxuntamente nas vindeiras semanas, queremos darlle moitísimo protagonismo tamén aos que realmente manteñen viva a paisaxe cultural da Ribeira Sacra, que son os veciños e as veciñas, e queremos que sexan parte real desa estrategia e do futuro turístico de Ribeira Sacra. A sustentabilidade é un eixo estratégico en zonas como a vosa. Ao final, o que conta é o resultado. Percibides que a xente está xa aceptando estes cambios despois de tantos meses de incerteza, de desazón? Sí, de feito, veñen superconcienciados. Ribeira Sacra é un destino dos que reúne non esas premisas que establecen agora os visitantes en canto a espazos rurais, naturais, e veñen moi mentalizados. Por exemplo, o feito de limitar o acceso de vehículos antes no público percibíase non o aceptaban tan ben, non? E incluso dende as propias entidades municipais eran bastante reacios a poñer límites. Algo ao que nos axudou, se pode sacar algo positivo da pandemia, é que a cita previa e a limitación de aforos e demais unidos a estes servizos públicos para intentar descargar a congestión dos recursos está sendo moi aceptada e valorada, e felicitarnos día a día por esas iniciativas. Moitas gracias, Alexandra Seara. Agora falamos de aparicións, de inicio de aventuras. Antes comentaba Nava Castro, a directora da Axencia de Turismo de Galicia, falaba de proxectos empresariais tractores, algo que ten que servir para dinamizar determinados territorios. É o que sucede, por exemplo, co semáforo de Fisterra ou o recén estreado Faro de Lariño. Lugares emblemáticos, lugares singulares, proxectos artellados nunha zona dunhas características moi particulares. Acompáñanos Jesús Picallo, que nos gustaría que nos falara de como, de que maneira podemos cuantificar, catalogar, cualificar o impacto que ten no territorio este tipo de catedrais de hospitalidade que se puxeron en marcha nos últimos tempos. Hola, bons días a todos. Pois, bueno, esta é unha experiencia emocional, porque é un turismo emocional de poñer en valor sitios como o semáforo de Fisterra ou Faro de Lariño, como moitas propiedades deste tipo que son patrimonio da administración, que son entidades, sitios abandonados, sitios rotos, que poñelos en marcha son costosos porque unha rehabilitación é bastante máis cara que facer un edificio novo, pero que, ademais, ao estar en lugares de población pequena, fisa residencia, a línea de valor de todo o negocio local funciona, porque cada vez que abres un negocio destes, aparte da creación de empleo, non só fai negocio o do café ou da bebida, que os gestores teñen que contratar, que os abogados ao mellor teñen que despedir, que o carpinteiro ten traballo, generas unha línea de negocio tan grande, e sobre todo o que faz é, onde hai despoboación, fixar máis residencia. Evidentemente, marcas un destino distinto, como son os faros, como poden ser as retorais do camiño, como poden ser os pazos de tanta propiedade que temos, e todo iso baixo este paraguas desta marca que é Galicia Calidade, que xa temos, que pouco se fala dela, que entendo que o turismo tiña que ter máis peso dentro desa gran marca que nos avala, que é un aval para nós, non? Moitas veces queremos competir co turismo portugués, que se caracteriza por ser tal, e nós temos millores sitios, temos estes 1.350 kilómetros de costa con 37 faros, que me imagino que 30 están pechados e abandonados, non? Si é certo que conseguir unha concesión deste tipo leva bastante tempo e diñeiro en cada administración, porque son sitios moi protegidos, pero, ao final, nós tamén recibimos un legado que temos que ser responsable del, que é un legado cultural. E durante ese tempo da concesión, tamén estás facendo unha gran labor de traballo. Isto non é o clásico hotel onde pos
jefe de recepción e un director, esa funciona solo, non? Aí a parte do gerente do propietario é moi importante contando a historia, porque a xente, e despois do COVID, busca este tipo de escenarios naturales, de escenarios únicos, e sentirse farero por unha noite, no caso noso, porque xa sabedes que os faros agora están en automático, pero teñen que funcionar tamén. Evidentemente, nesta línea 2 do plan director, eu creo que os proxectos tratores donde rehabilitas propiedades que non van a ser túas, que teñen unha fecha de caducidade, debería de haber un poquinho máis de axudas. Afortunadamente, nos, cos GALP, que nos axudaron tanto no semáforo de Fisterra como no Faro de Lariño, porque cada vez que abres un negocio destes tamén a línea de valor, o restaurante vai a vender máis, o comercio vai a vender máis, o fisioterapeuta incluso lle damos máis traballo. Pois é apasionante cando analizas unha conta de explotación deste tipo de negocio en zonas rurais ao negocio que che marca. E, sobre todo, que estás vendendo un destino excepcional, bonito, algo estás facendo pola imaxe do teu país tamén en estes momentos, cada mes que son distintos aos primeiros. E cal é a sensación que queda? Cal é a sensación que percibe vostede como empresario? A sensación dese peregrino que di eu dormín no Faro de Fisterra. Claro, bueno, además que é un turismo... A sensación, vostede falaba de que non había recepcionista, que era un contacto moito máis directo, e a sensación ten que ser diferente. Unha sensación diferente, un contacto máis directo é unha experiencia, xente que o conte como unha verdadeira película e incluso poder vivir un temporal fora de época alta, os temporales de enero, febreiro a marzo, que son zonas baixas, pois neste sitio son moi... xente quere ter a experiencia de vivir un sitio idílico que non se imaginaba na vida que podera vivilo. E logo é un produto moi recomendable para regalar. Se que lle regalas a tua moza que está de cumpleanos é unha noite nun bono, un bono regalo dunha noite nun hotel, o sea que son experiencias. Oye, mira, os empresarios ao final o que queremos é ganar diñeiro, pero eso é difícil, pero se o pasamos ben, nós pasámoslo moi ben dentro destas cousas, poñendo en valor o noso territorio e a nosa Galicia. Moitas gracias, Jesús Picallo. Moitas destas iniciativas teñen tamén un alto componente tecnolóxico directamente relacionadas coa sustentabilidade. Carlos Romero é o director de Investigación, Desarrollo e Innovación Turística de Segitur. Carlos, que interrelación se establece entre innovación e sustentabilidade e por que son componentes tan importantes nesta recuperación da que estamos falando nesta mañá? Sí, buenos días a todos. En primer lugar, quería agradecer la oportunidad que nos dan desde la Xunta y desde Turismo de estar hoy aquí con todos vosotros y de haber participado también en las mesas de reflexión que ha habido durante estos meses para la elaboración del plan director, ¿no? Y luego felicitar también la rapidez con la que se ha puesto en marcha un plan director que permite, más allá de las luces de largo que tenemos que tener todos en la planificación turística, poner el foco en los 2-3 próximos años que tenemos por delante, habiendo reaccionado a un entorno tan complejo, ¿no? Nosotros desde Segitur, y es lo que hemos tratado de trasladar en las mesas en las que hemos participado, somos conscientes de que estamos en un entorno de gran incertidumbre, de gran volatilidad, en el que el objetivo es la sostenibilidad del medio ambiente, la sostenibilidad en clave de cambio climático, de economía circular, de transición ecológica, que se ha mencionado aquí, pero también la sostenibilidad de las empresas y de los trabajadores que están en esta industria, ¿no? Y empezando por eso, ¿no? Hasta antes de la pandemia, sobre todo el foco lo poníamos en la parte más de sostenibilidad verde, ¿no? En todo lo que tiene que ver con preservar el medio ambiente, ¿no? No dejamos de perder de vista eso, pero aceleramos el objetivo en todo lo que tiene que ver con recuperar esa actividad. Bueno, la innovación y la digitalización no son más que palancas, que instrumentos que ayudan a conseguir ese objetivo en ese entorno de creciente incertidumbre que nos va a acompañar. Pasará la pandemia, pero la incertidumbre va a seguir estando en ese terreno de juego del sector turístico, ¿no? Cuando hablamos del contexto digital en el que estamos, a veces nos puede dar la sensación que durante estos 12, 13, 14 meses de pandemia hemos estado en parte de la actividad turística, en los restaurantes, en la hotelería, en las agencias de viajes, muy parados. Pero la realidad digital de los consumidores, de los viajeros, de nuestros clientes, han seguido evolucionando. Se ha acelerado el proceso de adopción tecnológica, ¿no? Nos encontramos en un contexto, en la industria del travel, en el que a día de hoy hay muchos más actores.
muchos más fragmentados, ¿no? Que son capaces de interactuar en multitud de canales, ¿no? Que son capaces de estar omnipresentes, tratando de reclamar servicios por nuestra parte a cualquier hora del día, cualquier día de la semana, cualquier día del año, ¿no? Tenemos que ser capaces de servirle esos servicios a ese turista crecientemente digitalizado de manera más eficaz y más eficiente, ¿no? Por lo tanto, elementos como la comercialización y la promoción online, el marketing digital, los nuevos canales, entender cómo jugar en esa economía de las plataformas, donde hay pocos actores digitales que concentran el grueso de la intermediación turística, ¿no? Son elementos clave, ¿no? y que un plan de estas características tiene que tener en cuenta y tiene en cuenta, ¿no? Yo creo que en ese proceso de migración acelerada hacia el canal digital en el que están todos nuestros clientes, los que teníamos antes de la pandemia y los nuevos que nos llegarán tan pronto nos vayamos recuperando, tenemos que ser capaces de cambiar las capacidades digitales de nuestras empresas, las competencias digitales de nuestros trabajadores para que estén preparados, ¿no? Innovación y digitalización como palancas para transformar el sector turístico, para recuperar lo que teníamos, pero para transformarlo en algo distinto, ¿no? Que sea más competitivo, ¿no? Que sea más eficaz en ese entorno digital donde de repente aparecen nuevos lenguajes, ¿no? Donde aparecen nuevas formas de contar las cosas, ¿no? En vídeos, en películas, en videojuegos, en fotografías de alta definición, ¿no? En vídeos 360 grados, ¿no? Es decir, en realidad virtual y aumentada, ¿no? En entornos envolventes, donde de repente el contexto físico se mezcla con el contexto digital y se crean nuevas experiencias, ¿no? Donde de repente el Big Data, los datos, nos ayudan a diseñar esas nuevas experiencias en las que se desenvuelven esos turistas, esos peregrinos del siglo XXI a los que tenemos por clientes, ¿no? Por lo tanto, bueno, yo creo que entendiendo todo ese contexto, la innovación nos tiene que permitir hacer las cosas mejor, ¿no? Utilizar ese conocimiento del entorno, de lo que viene, de lo que ya está aquí, para transformar lo que hacemos y ser más competitivos, ¿no? Y de eso tiene que ver la innovación y la tecnología y la digitalización en clave de sostenibilidad, ¿no? De sostenibilidad del empleo, de las empresas y sostenibilidad del medio ambiente, ¿no? Muchas gracias, Carlos Romero. Sustentabilidade e innovación danse a man nun exemplo que temos moi próximo. Iniciativas como de Atmos Hotel Boutique, situada nun entorno rural como é a Serra de Outes. Está con nós Fran Dosil, que é o director de Atmos Hotel, un complexo no que se pode falar de innovación e tamén de integración. Como se leva a cabo a posta en marcha desta iniciativa? Moi bons días. Bueno, Atmos Hotel é un proxecto que nace no medio da pandemia, entonces xa nos obliga de base a pensar cousiñas diferentes e a innovar no concepto de produto que queremos buscar, non? Moitas veces pensamos que innovar é o que fixo Elon Musk estes días, de mandar un cohete á luna, e simplemente se trata pois, de integrar diferentes conceptos que se dan noutros eidos para intentar ofrecer un produto diferenciador. Nós tiñamos claro onde queríamos construir, onde queríamos facer o noso proxecto, que era en Outes, era nunha finca familiar, porque queríamos ofrecer a experiencia de que é vivir no rural e que é vivir o rural como tal. O primeiro problema que nos atopamos é que se nós queremos buscar algo diferenciador e irnos ao rural, o concepto que solemos ter do rural é unha casa de turismo rural, un sistema de cabañas ou ese tipo de aloxamentos que están, bueno, tan de moda ahora. Debíamos romper un pouco con esa dinámica para xerar algo diferente. Queríamos manter a hexemonía da aldea, a idea que ali había, pero desde un punto de vista dun produto diferenciador. Atopámonos primeiramente co inconvinte de xerar un edificio o suficientemente grande para que nos permitise albergar o máximo número de habitacións posibles, para que iso fose rendable, integralo no ambiente. Ao final optamos por un sistema de terrazas. Atmos está conformado por 5 bloques de edificios, 4 de habitacións, onde se atopa o edificio central co bar e restaurante, que están completamente asardinados pola parte superior e onde conseguimos co impacto visual sea o mínimo posible, tamén o impacto no medio, ao ter case os mesmos metros cadrados de extensión, digamos, verde que había previa á construcción do mesmo. Unha vez que tes máis ou menos integrado o proxecto a nivel arquitectónico, a nivel diseño, para que non produzca ese impacto, temos que fixarnos moito en que é o que vai a buscar o cliente no noso establecemento e que lle podemos ofrecer, non? Aí intentamos ofrecer un produto de calidade, de primeiro nivel,
pero que fose un produto que unha persoa non se espera nun entorno rural. Centrámonos en habitacións moi amplas, centrámonos en habitacións con todos os servicios, moi espaciosas, todas por encima de 30 metros cadrados, todas con jacuzzi e, sobre todo, todas con uns amplos ventanales que nos permitisen integrarnos na aldea, disfrutar da aldea, ver cal é o concepto de vida no rural en Galicia. Unha das fases máis importantes que temos aí é que, por exemplo, ofrecemos os almorzos nesas terrazas para que poidamos disfrutar dese ambiente, sentir os grilos que ainda cantan ali polas mañás ou os paxaros, non? Outra parte moi importante de cara a ofrecer un atractivo, sobre todo chamar a atención e sentir curiosidade, era a parte da domótica, da integración, da intelixencia do propio establecemento. Isto íbanos a dar dúas patas moi potentes. Primeiro, chamar a atención ao usuario, que o usuario chegase, desde unha tableta que dispón á dereita da súa cama, poida controlar toda a habitación, dende a iluminación, a climatización, a apertura de portas, avisar ao servicio de limpeza, decir que non molesten ou calquera tipo de interacción ca propia habitación, pero ao mesmo tempo de ofrecer esa pata ao cliente da innovación, tamén nos permitía a nós ter un control total sobre esa habitación. Todas esas habitacións están dotadas dun sistema de presencia que nos permite optimizar os custos de enerxía, de climatización, saber cando unha persoa ten que ir a limpar unha habitación sen a necesidade de pasarse ou ver se están os clientes dentro ou non, xa que esa presencia nos dá ese dato, nos dá os tempos medios de movimento, permítenos, ademais, o sistema integrado total que temos de domótica, ser moi eficientes a hora de ofrecerlle ao cliente pois unha asistencia en remoto dende a apertura de portas, desde auto-check-ins ou dende todo tipo de actuacións sobre o propio medio, como aproveitar a enerxía que nós xeramos cos paneis solares que temos instalados e facelo da forma máis eficiente. É dicir, nós, no momento que eses paneis están producindo ao máximo, debemos escoller de forma inteligente onde dirixir esa enerxía para que sea o máis óptimo posible. Entón, adicámonos a pôr en marcha os equipos de bombeo cando temos máis enerxía, a quentar a auga cando esa enerxía é máxima ou incluso a climatizar as habitacións previa á chegada de calquera viaxeiro que o sistema detecta que vai a chegar durante ese día e aproveita ese exceso de enerxía. En definitiva, o que buscábamos era un pouquiño un impacto ao cliente de ofrecer un produto diferenciador que posicionara o rural non só como turismo, como casa de turismo rural en sí, sino como un complexo moito máis ambicioso. Metemos a tecnoloxía tamén para fortalecer esa experiencia, pero tamén para facelo sustentable, que é unha das partes máis importantes tamén do turismo agora mesmo. Unha maravilla no medio do bosque. Moitas gracias, Fran Dosil, gracias, Carlos Romero, gracias, Jesús Picallo, gracias, Sandra Seara, encantado que nos acompañarades. Turismo sustentable e innovador.
en canto poidas. Camiña a Galicia. Pois acompañados da música de Xoel López, que tanto identificamos xa con Galicia, chegamos á terceira e derradeira mesa desta mañana, que imos falar de novos produtos turísticos, de produtos post-COVID. A nova situación, o novo paradigma no que nos atopamos, xera a necesidade de adaptar tanto a nosa oferta como os nosos aloxamentos, pero tamén de crear novos produtos turísticos que lle dean resposta ás demandas, ás necesidades dun viaxeiro post-COVID. Falamos de ecoturismo, de enogastronomía, de turismo cultural e mesmo o camiño require unha nova mirada. Para falar de todo isto, destes novos produtos, están con nos arestora Miguel Mirones, presidente de Balnearios de España, Diego López, técnico da Reserva da Biosfera Mariñas Coruñesas e Terras do Mandeo, Pilar Taboada, que é directora de Cursos Internacionais da Universidade de Santiago de Compostela, e Pepe Solla, que é propietario do restaurante Casa Solla. Imos comezar falando de termalismo, que está moi ligado con unha oferta de calidade, cunha oferta exclusiva e tamén moi ben sellada coa saúde. Isto sitúa o turismo termal como un elemento clave na dinamización socioeconómica dun territorio. Pero, Miguel, concretamente, que sinerxias xera o termalismo noutros servizos e noutros sectores? Sí, buenos días. Muchas gracias por la pregunta. Buenos días a todos. Muchísimas gracias por la invitación a participar en esta jornada. Y bueno, yo creo que el termalismo es un elemento fundamental en el desarrollo económico de las comarcas en las que se encuentra el balneario. Diría más, incluso en algunos de ellos es el tractor económico principal y fundamental. En Galicia hay muchísimos ejemplos de esto que estoy diciendo, hasta balnearios que dan nombres a pueblos o pueblos que dan nombres a balnearios, que son frecuentes. Pero lo que es la realidad es que esas comarcas tienen ligada su actividad no solo turística, sino también agroalimentaria y de prestación de servicios complementarios a la actividad del termalismo. Y en ese sentido, yo creo que es muy importante resaltar el importante desarrollo que se ha producido en Galicia del sector del termalismo. Yo creo que ahora mismo, conjuntamente con otros productos, como por supuesto el Camino de Santiago o las maravillosas playas, el termalismo puede ser un tercer o cuarto referente del turismo de Galicia. Y también hay que decir que se ha incardinado perfectamente en las políticas que desde las Juntas están desarrollando. Antes, y permíteme como presidente de Instituto de Calidad Turística Española, que traslade el trabajo de los balnearios, pues se desarrolló un protocolo igual que de otros subsectores, pero yo creo que como empresario que además también tengo un balneario en Galicia, hay una diferencia sustancial entre lo que yo he podido percibir aquí y lo que he podido percibir en otras comunidades autónomas, y es el entender que la implantación de los protocolos y la actuación de las medidas de seguridad se tienen que hacer absolutamente en toda la cadena de valor del sector turístico. Se ha hecho en los balnearios, pero como muy bien explicó antes Fernando, se ha hecho en toda la cadena de valor de los caminos de Santiago, en toda Galicia y en otros sectores. Y eso es un elemento fundamental que lo que transmite es seguridad a los clientes, pero también seguridad a los empresarios a la hora de apostar por la puesta en marcha de nuestras instalaciones, porque sabemos que estamos en unos entornos de seguridad y asumiendo unos riesgos, pero por lo menos mitigando los riesgos sanitarios, de los que también tenemos en nuestras instalaciones pues una responsabilidad en esa prevención de riesgos laborales. Falamos de termalismo, pero un destino como o galego está baseado en valores paisaxísticos, en valores naturais, e ten casa necesidade de ir camiñando cara ao ecoturismo. E diso vai nos a falar máis Diego, en que consisten este tipo de produtos. Gracias. Bueno, desde a Reserva de Biosfera, desde Mariñas Coruñesas, ¿no? Collemos un territorio, somos a única reserva da provincia da Coruña,
Xa en xaneiro do ano 2020, en pleno Fitur e previo á irrupción da pandemia, conseguimos a ratificación como primeiro destino de ecoturismo certificado de Galicia, a través do Club de Ecoturismo de España. Porque xa víamos esa necesidade. Realmente Galicia, no seu conxunto, é un auténtico destino de ecoturismo. Anteriormente, na intervención, por exemplo, de Nava Castro, remataba dicindo ese turismo vivencial, chegar aos sentimentos da xente que nos visita. É así, realmente. Temos que ir a eso, temos que xerar novos produtos vinculados e traballados por pequenas empresas, pequenas e medianas empresas, porque non nos olvidemos que a realidade empresarial galega pois está moi atomizada, temos pequenas e medianas empresas que están tirando, e aí estamos a traballar como destino de ecoturismo, formando en calidade turística, formando as nosas empresas en sustentabilidade turística. A nivel presencial facíamos todas estas actividades. Cando foi a irrupción da pandemia, o feito de estar aí a pé de campo, traballando no sector, foi crucial para certificar a figura de restaurantes da biosfera, aloxamentos da biosfera, empresas de actividades turísticas, empresas de turismo náutico, de todo isto desde o punto de vista do ecoturismo, un turismo que ademais non é igual que unha reserva de biosfera, non? Unha persoa pois pode pensar que simplemente traballa no eido medioambiental, é moito máis, non? Unha reserva de biosfera é un modelo territorial, un modelo de gobernanza. Nós pensamos que se pode traballar nesa liña, nun territorio ademais de urbano rural, e se pode traballar no eido mariñeiro, no eido do desenvolvemento rural. Temos a sorte Ministerio, Xunta de Galicia, Diputación Provincial da Coruña, os 17 concellos, que cada unha é das súas cores políticas, estamos todos remando na mesma dirección e hai un proxecto. O proxecto é Reserva de Biosfera, destino de ecoturismo, e nada, agardamos que poida acoller o Congreso de Ecoturismo de España, que traerá a máis de 200 ponentes dos millores a nivel estatal e internacional para explicar que o ecoturismo, as oportunidades que temos de desenvolver en Galicia este novo produto. Un exemplo, por poñer un exemplo, está aquí Pepe Solla, cos restaurantes da biosfera, en plena pandemia, estaban pechados totalmente os restaurantes. Puxemos en marcha envases 100% biodegradables, 100% compostables, para que a xente no rural puidera facer incluso compost con esos envases, para comidas tipo take away, para evitar os desperdicios alimenticios nos restaurantes da biosfera, nos que traballamos eficiencia enerxética, xestión da auga, xestión dos residuos, todo para que a calidade turística, como di este plan director, a sustentabilidade sea 360 grados. Entonces, bueno, vamos a seguir traballando aí, nesa liña, e ogallá podamos seguir colaborando, sacar novas experiencias de ecoturismo, como o catamarán eléctrico e accesible, que conseguimos sacar, un pequeniño catamarán para grupos de 7 ou 8 persoas, que se move con enerxías renovables polo río Mandeo, pola ría de Betanzos, e ademais, desde outra perspectiva importante, a accesibilidade turística para unha persoa en cadeira de rodas nesa zona, nesa zona que é Rede Natura, nesa zona que é zona núcleo da Reserva de Biosfera. Son pequeniños proxectos que están xerando vida e que están xerando tamén un retorno económico a todo ese empresariado que aposta por ele. Entonces, nesa liña continuaremos. Grazas, Diego. Falamos de termalismo, falamos de ecoturismo, de peregrinos, de viaxeiros, pero tamén hai estudantes que chegan a Galicia dentro do que podemos chamar turismo idiomático. Ese é un segmento que ten unha gran capacidade de fidelización. Pilar, que perfil ten o estudiante que chega a Galicia para aprender español? Que busca? Bo día. En primeiro lugar, quería dar as gracias á Xunta de Galicia
por esta invitación. E como directora de cursos, directora gerente de cursos internacionais de la Universidad de Santiago de Compostela, me gustaría explicar un poco lo que es el turismo idiomático. Es el desplazamiento a otro país para aprender o perfeccionar una lengua extranjera. ¿Esto qué significa? Pues nosotros, como Universidad de Santiago, tenemos una larguísima experiencia, porque desde los años 40 se imparten cursos de español, de lengua y cultura española y para extranjeros, y realizan actividades culturales y turísticas, no solo en Santiago, sino en todo el territorio. De la característica más importante sería el impacto económico, tanto directo, indirecto como inducido, y fundamentado en 4 pilares. Cuando los estudiantes, el impacto que producen económico sería en el alojamiento, sería en la hostelería, sería en la parte de ocio, actividades culturales y turísticas, pero también sería en el comercio. Por otro lado, el impacto en la creación de empleo, tanto directo como indirecto, es muy importante, y es un tipo de turismo que, si lo comparamos con otros, la estancia media es muy alta. Hablo de cursos internacionales. Nuestros alumnos en el periodo estival están 4 semanas de media, pero ya en el otoño y en primavera entre 4 o 6 meses, y algunos alcanzan 1 año. Imagínense lo que supone para el destino tener este tipo de estudiantes, porque tienen un poder adquisitivo alto. Y además, una de las cosas que destacaría de este tipo de turismo es que es un turismo que es más responsable, no es tan depredador, en el sentido que nosotros, de acuerdo con la Xunta de Galicia, con los planes directores y también con el Concello, procuramos que todas las actividades turísticas y culturales, por ejemplo, pongo un caso, cuando hacen el Camino de Santiago, nosotros hacemos cursos del Camino y el español, pero que lo hagan en una época del año cuando hay menos peregrinos, para combatir la estacionalidad, o sea, porque por eso nosotros somos menos estacionales, tenemos un carácter menos estacional, y además la capacidad de carga, es decir, cuando nosotros visitan partes de la ciudad de Santiago, museos, pues los llevamos a distintos sitios que suelen ir los turistas, pero siempre trabajando conjuntamente con la administración local y la administración de la comunidad autónoma. Por otro lado, hablamos de la fidelización. ¿Por qué es muy fiel este turista? Porque tiene un alto grado de satisfacción con el destino y con el producto. Y eso hace que retorne o bien hace de nuevo otro curso con nosotros, o simplemente que vuelva con sus familiares y amigos. Pero quizás la característica más interesante a destacar en este tipo de turismo es ese efecto multiplicador. Es decir, no hay ningún otro tipo de turismo que, cuando el turista está en el destino, es visitado por otros turistas. Y eso lo hemos demostrado nosotros en las investigaciones de la universidad. Es decir, un estudiante idiomático que está 4 o 6 meses en Santiago, durante su estancia atrae a otros turistas que son familiares, amigos, compañeros de trabajo. Todo esto hace que decimos la fidelización, porque vuelven el gasto, el impacto económico en el territorio, pero también son los grandes embajadores de Galicia. Nosotros, todos nuestros estudiantes, seguimos manteniendo mucha relación con ellos, y son los que atraen también a Galicia pues empresas, negocios, porque van a ser los grandes directivos. Hay que pensar que nosotros trabajamos con universidades de más de 40 países. Entonces, importante, ¿no? Y para finalizar, porque el tiempo se acaba, quizás creo que es importante destacar que Cursos Internacionales, al ser una sociedad que es una sociedad instrumental de la universidad, donde participa la Xunta de Galicia a través de la Axencia Galega de Turismo, el Concello y el sector privado, o sea, la hostelería. Entonces, todos juntos remamos, como decía él, hacia un mismo fin: traer turistas a Santiago que
sea un turismo sostenible en el tiempo, un turismo de calidad, por eso también estamos acreditados por el SICTED, y que demos una imagen de nuestro destino pues excepcional como la estamos dando. Y muchas gracias. Grazas, Pilar. Pois agora, para finalizar esta mesa sobre novos produtos, imos falar tamén dun produto con un gran potencial, como pode ser o turismo de celebracións, o turismo de bodas. Pepe, que persoas buscan ou pensan en Galicia, en territorio, para facer unha celebración? Bueno, bos días. Primeiro, agradezo moito esta invitación, sobre todo para falar de algo que unha parte do sector que ten un peso increíble en moitísimas cousas e casi nunca se fala delo. Como ti decías, son Pepe Solla e Casa Solla, seguramente que, bueno, tanto toda a prensa gastronómica, os soles, as estrelas e cousas destas me fan moi coñecido, recoñecido nesta parte, pero hai unha parte que casi non se fala dentro da hostelería que, como ben decides, o tema de bodas e eventos, e creo que ten un potencial que ainda non somos conscientes do que pode representar para a hostelería e para Galicia en xeral, vale? Casa Solla recibe aproximadamente do orden de 4.000, 5.000 clientes ao ano. E a empresa Banquetes recibe un 800% máis de clientes, estamos falando de uns 35.000 ao ano. Falar de 35.000 clientes, dou os datos porque estou en Facenda tamén, non teño ningún problema. Falar de 35.000 clientes é falar de 35.000 prescriptores. Cando falamos dos prescriptores dos restaurantes de Michelin, da prensa gastronómica e tal, son círculos endogámicos, os foodies, non sei que, son círculos endogámicos que se retroalimentan uns a outros e son círculos moi pequeniños, sinta que teñan moita que parece que teñen importancia. Falar de 35.000 a nosa empresa, é dicir, multiplica por todo o que representa Galicia. Estamos falando de un número realmente exagerado, moi alto, e que sempre obviamos, vale? Deses 35.000 que nos damos, vou a traballar cos nosos datos, un aproximadamente do orden do 50% son persoas que veñen de fora da nosa comunidade, que asisten como invitados de fora da nosa comunidade. Eses 35.000 personas salen de un 200 e pico eventos ao ano. Deses 200 e pico eventos ao ano, a día de hoxe, do orden de un 12, un 15%, son, curiosamente, noivos que non son galegos. É dicir, igual porque non se poñían de acordo que si casarse na comunidade de un ou de outro, sean de distintas comunidades, decide unha terceira comunidade e, polo que sexa, decide en Galicia e se veñen para aquí. É dicir, xa estamos representando que hai un número importante que decide vir a Galicia. Cando un organiza a súa boda, hai prioridades a hora de elexir onde. O primeiro, seguramente, sin dúbida, é comer ben, a parte gastronómica. E Galicia xa temos moitos pasos diante de moitas outras comunidades e moitos outros destinos, porque non é necesario remarcar outra vez todo isto. Pero seguramente buscan que a experiencia sea inolvidable para eles e para os seus invitados. Entón, aí é onde hai unha belleza paisaxística e unha cousa moi importante. Galicia ten unha riqueza de pazos, de lugares singulares, especiales, únicos, maravillosos, que fan sentir a xente, cando se celebra aí, especiales, únicos tamén eles. É un potencial que temos aí, que temos que intentar desarrollar, que temos que intentar cada vez, porque isto é un grande atractivo. Fai pouco, unha das empresas máis importantes de wedding planner, ou posiblemente a empresa máis importante de wedding planner de toda España, visitounos respecto a un pazo que estamos preparando, e cando chegou o pazo, o primeiro que nos pediu foi que si podían explotalas eles en exclusiva para promocionalo. Seguramente, para non ser tan cercano e tan próximo, que non nos damos conta de todo o potencial que ten a xente que ven de fora. Isto como ver a partida de a xente da parte de fora, é máis clara, se dá conta de todo isto. E temos aí un potencial inmenso. E cando falamos de bodas e cando falamos de organizar bodas, temos que pensar que non só
non só estamos falando da riqueza da que organiza a boda, non estou falando de canto pode xerar eu para a miña empresa, é dicir, senón as cousas que tanto falamos agora de transversalidade, de sociedade, de riqueza social, de texido productivo, non? Nos movemos toneladas de peixe, dice moi rápido, toneladas de peixe, de carne, de verdura ao ano, moitas toneladas. Isto é dicir que o sector primario que nos abastece os restaurantes, dos que sempre se fala e nos olvidamos de toda a xente que está detrás, que son todos estes, os que se dedican a gandería, a horta, a pesca e tal, somos un potencial para todos eles e o texido se vai enriquecendo. Cando falábamos de que en torno a un 50% deses clientes que asisten ás nosas bodas, falo dos nosos datos, é dicir, isto seguro que é extrapolable a prácticamente todas as empresas que facemos bodas en toda Galicia, que somos moitas. Dese 50%, consumen unha estancia media, cando veñen a unha boda, de entre 2 e 3 días. Estamos falando de que eso xenera riqueza, xenera texido, non só o sector que eu decía que está detrás dos nosos menús, sino que van a consumir hotéis, van a consumir, por suposto, outros restaurantes, van a consumir seguramente que les darán unha peluquería, que les darán facer moitas compras, que visitarán Galicia, que se moverán por aquí. Hai un montón digamos, de sinerxias dentro desa transversalidade tamén de todos os sectores que, por suposto, xenera unha boda, fotografía, músicos, xente ornamental de plantas, vale? Entonces, creo que temos que ser conscientes. Temos dúas cousas, temos unha posibilidade inmensa en Galicia por estas dotes naturales. Es decir, si falamos de comer, estamos aquí. Si falamos de lugares únicos, singulares, especiales, máxicos, maravillosos, Galicia está plagada deles, ¿vale? E temos que de verdad descubrilos, dalos a ver, cuidalos, respetalos, pero igual que temos a posibilidad, temos a responsabilidad. Es decir, 35.000 prescriptores dos nosos eventos, tamén, se non o facemos ben, poden falar mal. Se os nosos lugares non son bonitos, van a falar mal. Por iso insisto que, hai a posibilidad e a responsabilidad e temos que ser moi conscientes de todo ello. Solo, como decía Nava, que o que temos que buscar é pois é a palabra que habías utilizado, pero a esencia, é dicir, a excelencia, perdón, que me había olvidado que moitas veces falamos dela, a excelencia. Solo buscando excelencia vamos a ser realmente o mellor destino para bodas seguramente de toda España e un dos mellores de todo o mundo. Por iso digo, a responsabilidade nosa tamén, de todos os que facemos todo isto. Pero, insisto, temos a posibilidade. Vamos a aproveitala porque é unha gran posibilidade. O potencial de Galicia, grazas Pepe, queda exposto tamén nesta terceira mesa sobre novos produtos. Grazas os catro, grazas Diego, grazas Pilar, grazas Miguel, grazas Pepe por abrirnos a mirada con estes novos produtos turísticos. Estas son, en líneas xerais, os apuntamentos importantes deste Plan Director 21-23, cunha estrategia definida, estrategia turística, con moitas vertentes, con moitas ramas, con diferentes camiños dun sector que está construindo outro modelo turístico, un modelo adaptado aos tempos despois da pandemia. En Galicia, este sector está aglutinado baixo as siglas do Clúster do Turismo de Galicia, que preside Cesario González Pardal, que nos ofrece xa para rematar este acto as súas conclusións. Moi bons días a todas e a todos. Vicepresidente primeiro da Xunta, conselleira do Mar, Nava Castro, directora de Turismo, demais vicerrectores das universidades, demais cargos, compañeiros todos. Para a industria turística de Galicia, o documento que hoxe presentamos é moito máis que un plan estratéxico.
As planificacións que coñecíamos ata hoxe establecían un marco de desenvolvemento cuns obxectivos de competitividade e unha secuencia temporal para o seu logro. Este Plan Director de Galicia 21-23 ten que ser, en primeiro lugar, un instrumento de reanimación. Ten que dar un impulso de choque que devolva a vida a uns negocios que tiveron que reducir ao máximo as súas constantes vitais como unha obriga de compromiso e responsabilidade coa sociedade. Debe actuar tamén como unha táboa de salvación que nos manteña á fronte durante un período de recuperación que teremos que afrontar, porque non bastará con controlar a enfermidade, senón que haberá que recuperar tamén a confianza das persoas para desplazarnos e relacionarnos. Isto levará un tempo. Será un período no que o turismo non será o mesmo que coñecíamos ata o de agora. Para a elaboración desta planificación tivemos moi en conta a identificación deste escenario de transición. Tamén se puxo o acento na identificación dos cambios previsibles no comportamento dos consumidores que poidan resultar desta experiencia traumática, tamén desde o punto de vista social. Estamos ante un escenario novo económico, con todas as esperanzas postas nos mecanismos de resposta a gran escala diseñados pola Unión Europea. As experiencias anteriores, como as planificacións que sucederon ás grandes crises do 29 en Estados Unidos ou a Segunda Guerra Mundial en Europa, nos anima a pensar que temos por diante tempos de expansión e xeración de riqueza e benstar. Pero debemos de aproveitar moi ben estas oportunidades. Debemos de facelo dun xeito eficiente. Unha planificación dende un modelo de colaboración da industria, a administración e os expertos. É un bo punto de partida. Estamos nun entorno competitivo e os instrumentos de recuperación van a chegar a todos. Aos nosos competidores, desde logo que tamén. Nas intervencións que vimos de escoitar nestas mesas desta xornada, queda claro ese carácter singular da nosa oferta. E queda clara tamén a vontade de todas as persoas que conformamos o sector de traballar de acordo cunha planificación sustentada na colaboración coa Administración e cos expertos. A participación das universidades é esencial, porque son as institucións que concentran e relacionan o coñecemento, o turismo, a economía, a ecoloxía, o mercado, a promoción, a innovación. É moi importante afrontar o futuro desde a planificación estratégica para o fomento e a consolidación da competitividade. En Galicia, tivemos desde un principio claro que deberíamos aproveitar as características diferenciadoras do noso turismo. Ofrecemos experiencias non masificadas en contornos naturais. O noso turismo xa está creado e preparado para isto. Esa fortaleza estrutural consolida a oportunidade de ofrecer un destino con máis garantías nun momento no que ese carácter inflúe dun xeito determinante nas tomas de decisións dos viaxeiros. Este carácter é o que o convirte nunha elección singular e atractiva, unha ventaxe que debe ir parella ao desenvolvemento de retos comuns a todo o noso entorno de competitividores. A pandemia supuxo un choque sen precedentes. Pero non nos debe facer esquecer que estamos nun momento de tránsito da importancia do desenvolvemento da agricultura, da creación, da escritura ou da revolución industrial. A transformación digital será o aspecto que nos defina para os analistas da evolución da humanidade no futuro. A configuración de Galicia como destino intelixente é un reto inmenso e sen precedentes, que nos obriga a introducir a innovación e a creatividade asociadas ás tecnoloxías disruptivas en calquera actuación que queiramos acometer. Os nosos negocios están a experimentar cambios sen precedentes, uns cambios que van parellos aos cambios de sociedade, dos usos e comportamentos dos consumidores e, sobre todo, do manexo, uso e información e os datos. Adaptarnos a esa nova realidade na que as experiencias reais que ofrecen deben adaptarse ás interpretacións, presentacións e ferramentas virtuais
ten que ser un dos piares nos que se sustente a nosa actividade a partir de agora. E debemos, en terceiro lugar, asumir a responsabilidade que nos corresponde coa sociedade e coas xeracións que están por vir. Nos novos escenarios, en ningún caso poderemos ofrecer uns servizos de calidade se non nos adaptamos ás necesidades de sustentabilidade e de compromiso co territorio. Os 4 pilares de planificación que hoxe presentamos son a calidade como sinal de identidade do sector, a seguridade e a hospitalidade no destino, o uso intensivo da tecnoloxía e o impulso da innovación e a sustentabilidade 360 grados como elemento vertebrador. En resumen, queremos que Galicia se consolide como un destino seguro, un destino intelixente e un destino sustentable para reafirmar o que xa é unha identificación universalmente aceptada, a de Galicia calidade. Moitas gracias. Moitas grazas a Cesario González, presidente do Clúster de Turismo de Galicia. Pechamos así, chegamos ao final deste acto que nos serviu para coñecer as ideas, forzas e as liñas estratégicas deste Plan Director 2021-2023 Galicia Destino Seguro que marcará o futuro do sector nos vindeiros anos. Moitas gracias a todos e a todas, a parte pública, a parte privada, moita forza, moita determinación, moita enerxía e sempre Galicia. Bo día.